Bon día, boas tardes a todas e a todos. Benvidos a esta nova sesión do Ateneo de Santiago. Decir que, bueno, que ese libro que recientemente publicou Suso de Toro, logo a exposición que aínda podemos ver no Pazo de Fonseca, puxeron de actualidade a historia da Escola Médica Compostelá e a figura central de Ramón Baltar Domínguez como un dos seus destacados representantes. Na saga dos Baltar, no seguimento da súa evolución profesional, da súa humanidade e sentido cívico, están de algún xeito representado o século XX en Compostela, nesa Compostela que tanto amamos. Para os socios do Ateneo foi un placer a visita guiada por Suso de Toro á exposición de Verde Baltar e unha satisfacción servir de marco o debate que hoxe vamos a ter aquí. Realmente teño que dicir que como directivo do Ateneo de Santiago gustaríame que hoxe estuera aquí conducindo este acto o ateneísta Avelino Franco Grande, porque ele é un dos grandes coñecedores da historia da medicina en Compostela e do desenrolo das ciencias da saúde en Galicia, tema que nos ocupa hoxe. Lamento que por razóns personais Avelino non este hoxe aquí presentando o acto. Sobre os Baltar e a medicina en Compostela teñen moito que decir os nosos ponentes de hoxe. Xosé Antón Fraga, doutor en Bioloxía, catedrático que foi de Bioloxía e Xeoloxía no Instituto Monelos da Coruña, é un dos grandes especialistas na historia da ciencia en Galicia. Fraga levou a dirección varios anos dos museos científicos coruñeses, dirixiu o Instituto José Cornide de Estudios Coruñeses, é académico correspondente da Real Academia Galega, foi o promotor do Álbum da Ciencia do Consello da Cultura Galega. En definitiva, é unha persona experta no tema da ciencia e as persoas que fan a ciencia. José Antonio é autor de numerosas obras sobre cultura científica e autor da biografía Xenio Indomable de Roberto Novoa Santos, outra das figuras claves da Escola Médica Compostelana. Tamén nos acompaña hoxe aquí Xosé Luis Axeitos Agrelo, nado en Asadelos, Rianxo. El foi catedrático de Lingua e Literatura no Instituto Rafael Dieste da Coruña, é numerario da Real Academia Galega dende o ano 2004, na que foi, ademais, arquiveiro e bibliotecario. Axeitos é un dos grandes especialistas en Manuel Antonio, Rafael Dieste e Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, os tres, curiosamente, do seu mesmo pobo. Como de algún xeito tamén o son a familia Baltar. Axeitos é autor duns 20 libros e dúcias de artigos en revistas científicas. E xa por último temos a Emilio Grandío Seoane, que é profesor titular de Historia Contemporánea e de América na Universidade de Santiago, sendo un dos grandes especialistas na Segunda República, a Guerra Civil e o franquismo, como demostra a súa participación en grandes proxectos de investigación nacionais e europeos, como Hispona e o grupo Eucode, que coordina. Ten 8 libros publicados e dúcias de artigos. Con estes ponentes que hoxe temos, coido que imos entender moito mellor o papel diso que se deben chamar a Fonte Clara, que trouxe a Compostela a xeracións de galegos para curarse dos males do corpo. Con vos, comenzando xa a intervención, damos a palabra a Emilio Grandío. Moitas gracias. Nada, antes de nada, evidentemente, agradecer o convite e tamén o convite que se me fai por parte do Ateneo, por parte de Suso, e tamén a oportunidade de falar deste tema con todos vos.
Eu, máis ou menos, a orientación que teño, cada quen de nós vai falar sobre, evidentemente, sobre as, digamos, os perfis que domina máis, non? Quizáis o meu sexa un poquinho máis xenérico, pero ainda que sexa xenérico, creo que é fundamental para entendelo, non? Eu, sabedes, bueno, escoitades, como acabades de escoitar, eu traballo sobre, fundamentalmente, respondendo unha pregunta: que pasou neste país para que moita xente estivera durante 4 décadas e aínda en parte sen arranxar debaixo dunha ditadura? O verbo aínda non o sei, pero as preguntas siguen existindo. Creo que Baltar, especialmente Ramón Baltar, representa moi ben esta xente. Non sei se atreverme a chamarlle, como chama Suso, resistencia silenciosa. Non me atrevo. Pero, de todas maneiras, creo que explicar isto explica moito non só do que fomos, senón do que somos. E, polo tanto, creo que, ainda que xenérica a miña primeira explicación, vai un pouco neste camiño. Ben, Ramón Baltar é unha de tantas persoas que sobreviviron, porque o que se facía no franquismo era sobrevivir, na inmensa maioría dos casos. Sobrevivir incluso por aquelas xentes de dereitas ou conservadoras ou que estaban a principio afíns ao golpe. O que o réximen que foi despois foi bastante, para entenderos, descoñecido. Sería descoñecido para todos eles. Entre outras cousas porque non tiña unha ruta fixa, entre outras cousas porque non tiña un proxecto, porque dependía de determinados intereses de determinadas persoas. Baltar vivía no Santiago do franquismo, un Santiago tépedo, un Santiago húmedo, un Santiago sen cores, e sobre todo un Santiago do franquismo e o franquismo de España en xeral para a sociedade no que estaba o silencio. Moitas veces nos parece absolutamente tópico decir isto vencellado estes anos, pero a verdade é que era así. O silencio que sigue existindo ata hoxe, o silencio que está tamén cheo das preguntas que se fai Suso na súa novela e noutras que aborda este tema. O silencio, as preguntas, por qué, sen ter respostas. Un silencio que impregna todo entre capas de negros de sotana, caqui de militares e gris das persoas. Citarei un par de frases da obra, isto que dice Suso de peculiar situación pública de Ramón: estar e non estar, ser pero non mostrarse. Como moitos, absolutamente de acordo, estou de acordo no que dice. Como moitos, sobrevivir. Ese Santiago do franquismo ten unha característica a nivel de poder local pola que Ramón Baltar pode continuar moitas veces nese cargo. O poder local compostelán é un poder local atemperado. Pasou durante a Segunda República, pasou no franquismo e pasou tamén durante a transición. É un poder local no que a sociedade, os funcionamentos internos da sociedade local funcionan moitas veces por riba, pasan todas as sociedades locais, lóxicamente, pero creo que en comparación con outras cidades de Galicia, dende logo, pasa en maior medida, non? Sigue habendo demanda de respostas a ese Franco que reprime, que a Baltar lle quitan a docencia universitaria, que o denuncian, pero que se entrevista con ela todas as veces. De feito, eu creo que isto non é unha pregunta, é unha resposta. O franquismo, o réxime de Franco, porque evidentemente o franquismo non é Franco solo, pero depende moito da súa persoa, lóxicamente, pero o franquismo é unha indefinición de xeito consciente, porque na indefinición non hai críticas, simplemente hai orde e obediencia, e de feito, ademais, tampouco se dá información, se xoga do despiste co súa pouca realidade. O franquismo é fundamentalmente, isto digo en todos os lados, polo menos desde o meu punto de vista, praxis, non teoría, praxis absoluta, dominio do poder, dominio dos intereses, dominio das relacións, dominio dos silencios tamén. O silencio tamén se domina, isto é importante. Pero ao mesmo tempo é un Franco que lle dá a gran cruz da orde civil da sanidade, que é capaz de deixar, entre comillas, ainda que a partir dos anos 60, mediados dos anos 60, é verdade que Franco non é o mesmo, o franquismo non é o mesmo, pero que é capaz de publicar o famoso informe Baltar, non, en triunfo no 71.
Hai que ter en conta que para os Baltar que estou analizando aquí, para esta xeración, hai diferencias notables, porque o franquismo dura 4 décadas, e hai diferencias notables entre a xente, a xeración que viviu antes do golpe militar, da xente que viviu despois do golpe militar. Sustancialmente distinta, porque aquela que medrou cos valores de franquismo, isto é unha cuestión que tamén sempre cito, temos que sernos quen, todos, de recoñecernos que medramos nos valores de franquismo. Pero esta xente, como Ramón Baltar, non medrou, non se formou nos valores do franquismo, senón nos anteriores. E hai unha sustancial diferencia na súa maneira de actuar. Diferencia, non só na maneira de pensar, senón nos valores. Isto o temos que ter en conta, e volvo a insistir, que o franquismo modulou varias xeracións porque durou moito, non durou 5 anos como a República. Ben, o trauma das trincheiras, isto é fundamental, lóxicamente, para todos, pero supoño que falará algo máis Tino deste asunto, pero creo que esa tríada formada por Baltar, por Barcia e por García Cerviño son ben representativos das 3 saídas que tuvo esta xeración. 3 saídas que unha é aceptación, vamos a chamarlle, ya que poderamos debatir sobre elo, resistencia silenciosa, aceptación pura do caso de Barcia e García Cerviño, o exilio. Representativas as 3 saídas desa xeración, perdoade, porque isto é importante, daqueles que viviron. Os que non viviron xa non podían adaptarse, lógicamente. Ben, contrasta precisamente por esta xeración, contrasta que teña úperes, que teña fraulains alemanas, non? Bueno, precisamente porque era desa xeración, porque para eles a xeración dos anos 30, educada nos anos 30, Alemania era o culmen da ciencia en Europa. Era o referente máximo da ciencia en Europa. Logo, derivou, todos o sabemos, noutra cuestión, e a partir do ano 45 Alemania convértese no imaginario colectivo europeo mundial noutra cousa, pero ata ese momento era outra cousa Alemania, sen dúbida. E tamén me piden que fale algo tanto da relación con Gran Bretaña e do contexto internacional, sobre todo especialmente con Gran Bretaña, como co tema da famosa, vencellado o tema da famosa Operación Termópilas, non? Ben, a relación con Gran Bretaña con España é de enorme ambigüedade, procura de intereses respectivos. Podería citarvos varias cuestións, a actitude de Samuel Hoare cando chega a España, nos anos da guerra, a actitude, digamos, a evolución da actitude do Duque de Alba dentro do 36 ata, por exemplo, o ano 46-47, a cuestión da capacidade de invasión que tiñan os británicos de invadir España no ano 43, que era real, que se amenazaba realmente con invadir este país, o control das valixas diplomáticas mutuo entre os españois, os servicios españois e alemáns, e servicios británicos e aliados durante os anos da Segunda Guerra Mundial, e non sabemos se máis alá. Posiblemente por iso, en grande parte, está corrupción da información aos Estados Unidos, que vai ser os que monten o novo mundo da información a partir da Segunda Guerra Mundial, non lle convence que Gran Bretaña siga controlando a información en España e toman eles o mando. Ben, varias cuestións, realmente é un xogo de intereses durante os anos da guerra e para o tempo que estamos a falar de finais da Segunda Guerra Mundial, non? Porque a Gran Bretaña o que facía era agardar. A súa posición, basicamente, dende o ano 35, basicamente co cambio de embaixador se percibe, pero dende o ano 35 é a mesma que a do ano 47-48. Non varía para nada, ainda que ten altibaixos, pero non varía para nada. A chegada dunha República a España ou a chegada da democracia a España non hai alternativa detrás deles. Non consideran que existe unha alternativa fiable para ser capaz de botar a dictadura do poder. Por iso, as alternativas que se montan durante a Segunda Guerra Mundial non son para acabar coa dictadura, senón para acabar con Franco, especificamente. De feito, as alternativas poden ser ou ben a restauración monárquica en Don Juan ou pode ser outro militar, pero non realmente a chegada da democracia a España. Cando menos eso é o que se traduce da práctica, non da teoría, que a teoría dos discursos evidentemente é outra cuestión. Pero os británicos sí fixeron cousas, porque precisamente xogaban esa ambigüedade.
foron os primeiros que impulsaron a primeira guerrilla en España. Concretamente a guerrilla León Galicia está organizada, dirixida, estruturada de maneira militar a partir da chegada de dous emisarios ingleses británicos no ano 41 que facilitan, digamos, a capacidade de convertir aquelo nun exército. É a primeira guerrilla organizada en España, é a primeira guerrilla organizada para combatir o fascismo en Europa, antes do maquis, para entendernos, antes de que se chamara maquis isto. Por lo tanto, son os ingleses os que sí teñen relación. É evidente que montan cuestións para votar a Franco, ainda que non saben se o van a utilizar ou non. Ou, por exemplo, os contactos, como proba a mensaxe que lle envía, a carta que lle envía o guerrilleiro Manuel Ponte aos británicos no ano 46, non? Carta que lle envía para indicar que a guerrilla sigue existindo, non? Os contactos cos británicos están aí. Pero, sobre todo, unha cousa me sorprende moito máis esa lectura desta obra, non? Que este contacto que lle permite a Baltar pasar de Tarragona a Burgos no ano 39, o contacto con Aranda. Aranda é un anglófilo absolutamente, vamos, é un, para entendernos, é un confidente dos británicos dende os anos da Guerra Civil, e que continúa ata o final da Segunda Guerra Mundial. Vamos, eu creo que o contacto, a relación de Aranda cos británicos non pode pasarlle desapercibida, sen dúbida, a ese Baltar que pretende volver, e que consigue volver a Santiago dende onde está desplazado e vixiado, non? De feito, eu creo que esta relación vai ter que ver algo coa esa operación Termópilas, non? Que non sei moi concretamente, isto poderíamos falalo, pero non sei se é a altura de Ordes ou a altura de Carral. Me atrevo a considerar que posiblemente fora máis a altura de Carral, a altura de Ordes, pero bueno, isto é cuestión debatible, non? Ou se teño máis datos, os datos que teño. Ben, o momento, finais de maio do ano 45, é un momento complicado, sin dúbida ninguna. España sufre por todos os lados, é dicir, está acosada, eso é verdade, pola súa colaboración cos nazis, non? As tropas españolas están agardando en Francia tras o fracaso do Val d'Arán, pero están agardando para, dende logo, en calquer momento entrar en España, sin dúbida. Mais aínda se complica porque o Estado español é absolutamente cómplice, o Estado franquista, da saída de nazis pola península, en calquer momento, decir, utilizando as mesmas redes de fuxida que utilizaron os británicos ou os aliados para sair da Europa dos fascistas, pois Franco as utiliza para isto. É verdade que posiblemente exista certo consentimento por parte dos aliados para, digamos, para facer esta opción B. Necesitaban un país ata certo xeito útil para realizar esta saída, non? Ou, por exemplo, que o goberno republicano no exilio ten unha grande actividade, unha presencia importante, non só nos medios, senón en canto a acción, en canto a actividade, ata o ano 47, con proxectos ben certos, incluso detallados de ocupación da península, de cales tiñan que ser os primeiros pasos para facelo, non? É evidente, polo que vexo, ou que intuo, que Ramón Baltar ten contactos con todos eles. E tamén é ben certo que forma parte deste complexo de sobrevivir. El é perfectamente consciente de que é vixiado. El lo sabe. El coñece que é vixiado, sen dúbida ninguna. Pero, sin embargo, é un médico de confianza, que trata os da guerrilla, que trata a moita outra xente que estivo aí, ou que ten contacto, por exemplo, con García Sabel para levar adiante non só esta operación, senón un contacto máis ou menos estreito. Por lo tanto, esta relación é complicada. O tema Termópilas non é o único tema, nin a única tentativa de matar a Franco, cando menos que se dixera. Supoño que sabedes que houve varias operacións, cando menos ata o ano 60 e pico, para matar a Franco. Ademais, moi curiosamente, todo isto se fai, a maioría dos sitios para atentar cando se desplaza as localidades de veraneo, non? Pero bueno, pero si é ben certo tamén que Baltar coñece que o franquismo ten moito en conta, que decir, as visitas ao Pazo de Meirás se fan sempre, isto está no Arquivo Militar de Ávila, se fan sempre co mesmo séquito, coa mesma vixiancia, coa mesma rutina, porque a rutina non é só por o carácter de Franco, a rutina é unha medida de precaución. A rutina é unha medida de precaución durante 30 e pico anos que ven a Meirás. Quero decir, Franco se sabe
que está, vamos, que ten atentados ao redor e que hai posibilidades de atentado. Incluso un primeiro atentado, creo que o teño referenciado no ano 37 ou do 38, que hai máis, non? Nas fichas da Delegación do Orden Público en Coruña, non? No arquivo do Reino. Pero bueno, quero decir que coñece, perfectamente consciente, por iso fai esa rutina, non? Xa para rematar, tras a morte de Franco, a min o que me xenera moito máis dúbidas, que non está moi desenvolto, non, nese tema, non? Pero tras a morte de Franco, a vida de Ramón Baltar, coa relación con Rosón, con esa búsqueda do amaño entre a disputa entre Paz Andrade e Cela, e Cabilo, e sobre todo me escama moito esa pregunta de Areilza indagando información. Non me encaixa, non o teño moi claro eso de Areilza, pero bueno, supoño que irá saindo información. Para rematar, xa para dar pasos de máis, non sei se me alonguei moito, pero creo que vou facer o remate cunha verba tamén, cunhas verbas de Suso de Toro, cando remata, non? E dice que todo aquilo era traxedia e absurdo. Se me permite, para min, ao revés, é absurdo, pero sobre todo é traxedia. Nada máis, moitas gracias. Bueno, boa tarde. Eu tamén vou ser breve, entre outras razóns porque non trouxen libreto e non teño, xa dixen moitas cousas, é a terceira vez que me toca falar de un señor elegante, e simplemente que confío en que despois, se hai un coloquio, as cousas que eu poida, para falar de Rianxo tampouco me fai falta moita palabra escrita, pero de calquera forma agradecer antes de nada pois estar aquí e que me convidaran, porque dei-me ocasión de facer unha serie de relecturas, non só da novela, sino de toda unha serie de cartas e documentos que estaban no meu poder e que hai probablemente máis de 20 anos que non tiña ocasión de lelos, e volvinos a ler todos, pois unhas 20 cartas do Antonio Baltar, unhas 10 ou 12 de Ramón Baltar, de Mireia, de Rafael, de cousas familiares, das irmáns de Ramón, etc. E de alguna maneira pois trouxeron á memoria todo un mundo xa un tanto esquecido, pois dos problemas non solamente desta burguesía santiaguesa a que se refire o Emilio, sino tamén ao mundo do exilio, non? Que viveu Antonio Baltar xunto con seu primo, que tamén figura ali nas cartas de maneira moi relevante, Ramón Rei Baltar, Baltar Santaló, é dicir, é toda unha xenea de Baltares que están no exilio e que se vive dramáticamente. Pero emocionoume, ainda que non garda así unha relación directa co tema de hoxe, a trascendencia que para o resto do exilio non só galego tiña Antonio Baltar. Hai unha carta de pésame de Oteres Pasandín, que está en Estados Unidos, a Dieste, o sea, ca morte, que era sobriño político de Mireia, Maisel, na que lle recoñece a altura moral, a confianza, e que como dos máis novos exiliados, decía el que estaba reservado a consolalos a todos, a darlle o pésame ás familias, a preservar esa solidariedade na que se fundamentou toda a vida do exilio, e que a morte de Baltar, que era un drama non só para el, sino para todos, non? É dicir, é realmente emocionante, eu lino ademais, era a 1 da mañán, é realmente emotivo, non? Ese reencontro, en definitiva, eu tiño lido, pero debe haber máis de 20 anos que non as lera, non? E, como é natural, volvín a reler, eu xa estou en edad de relecturas, non estou en edad de lecturas, de novidosas, estou en edad de relecturas. As relecturas son moi gratificantes porque nunca se leo desagradable, nunca se leo que non lle gustou a un, sempre se leo que gustou e volve un a andar con paraxes, aínda que se miren con outros ollos, é moi gratificante, non? Entonces, lín unha novela que xa por razóns que vou explicar lera varias veces. Pero antes de nada, vou falar dúas palabras de Suso de Toro.
que non está aquí, hai que aproveitar para que de alguna maneira, pois, está, bueno, pois acabo de preguntar, por si acaso, non? Entonces, íbame a referir porque el é o tutor intelectual, lóxicamente, deste evento e de todo o que se forzou alrededor dos Baltar, non? E indudablemente creo que foi unha sorte enorme de entre os miles de persoaxes polos que percorreu como lector e como autor de novelas, fora dar ao final con Antonio Baltar, dos moitas posibilidades que lle ofrece a vida e as circunstancias e o contexto, e atopou Ramón Baltar a Suso de Toro, Suso de Toro a Ramón Baltar. É como cando un publica un libro e de repente o lector ideal, pois ao mellor pasa por diante del 1000 veces e non chega a dar para lelo, non? Neste caso é importante, non? É importante sobre todo por unha razón, isto porque penso que é a culminación dun proceso de busca de Suso de Toro que se empezou cando ele empeza a ser novelista, cando ele empeza a contar en forma de libro, en formato libro, a súa trayectoria novelística, non? Ele empezou, era un mozo de negador, revolucionario, empezou negando os modelos, non? Empezando en Polaroid xa por negar a Castelao, que era a cumbre prácticamente do home, que era o modelo, que era o paradigma, que era o home canónico de comportamento en Galicia de natureza política, de natureza incluso social. Entonces, él empeza esa procura. Creo que é un proceso moi importante, porque é ambicioso, é un proceso ambicioso. Creo que todas as obras que desde o primeiro momento os autores do mundo inteiro que anduveron na procura dese modelo humanístico, dese modelo de home, dese paradigma, pois claro, callaron en obras realmente imprescindibles para ler. Estou falando del Príncipe de Maquiavelo, estou falando do Cortesano, estou falando da obra de Erasmo sobre o humanismo. É dicir, é ese ideal que hai que ler porque nos abre a fiestra a unha época determinada, non? Entonces, eu creo que Suso atopou o que andaba el buscando, ese modelo, ese paradigma, atopou non Ramón Baltar, non? Por eso foi tan complexa a busca, porque se estende ao longo de moitas novelas, non de moitos anos, pero sí de moitas novelas, que el tivo necesariamente que mostralo tamén mediante un formato complexo, que lle podemos chamar novela, por suposto, que lle podemos chamar historia ou que lle podemos chamar biografía. Son tres xéneros basados no pasado, memorialísticos, marcharon sempre unidos a través da historia, uns preferiron outro, sempre tiveron relación íntima. Montaigne dicía que prefería a biografía porque lle daba as solucións individuais e quería a Plutarco como gran figura, pero de calquera maneira dicía que había tres tipos de historiadores ou que se dedicaban ao mundo da historia do pasado, e dicía que os hai simples, sencillos, medianos, excelentes. Eu quedome sempre cos sencillos e cos excelentes, é dicir, porque os sencillos son capaces de darse unha visión, aínda que eles non fagan aportación persoal, léelos en contacto con eles, tomas contacto cunha realidade xeral. Os boísimos, porque de alguna maneira xerarquizan os feitos e danche visións aceitadas de cada situación. E hai que fuxir dos medianos porque eses non sirven absolutamente máis que para confundir. Bueno, pois neste caso Suso de Toro pode facer unha biografía, podémoslle chamar biografía. Evidentemente que a obra ten e aguanta unha lectura biográfica. A primeira que eu fixen, aínda non tiña título, tuvo a xentileza de mandarmo porque andaba na procura de información e de documentación para o seu libro, ela Maistere por Rianxo, e eu de alguma maneira topei con eles e tivo a xentileza de dicir, oye, aí vai un borrador do que vai ser a miña obra, esta é a miña intención, etc., non? Entonces eu lino con gran atención, aínda era un texto sen título,
e topeime lino mediatizado e lino como biografía. Pero cando de repente me encontro co libro xa impreso, que non esperei a que mo mandara, que só tiña eu, e de repente eu ali non vin biografía xa. É dicir, eu ali vin unha gran novela, sen dúbida, por unha razón, é dicir, que de seguida me decatei nese momento que isto unha biografía está mediatizada, está totalmente dependente e anoada ás vivencias existenciais do protagonista ou dos protagonistas ou dos personaxes. Sin embargo, a obra esta está totalmente anoada e dependente das necesidades estilísticas da complexidade do autor. En absoluto, por tanto, eu desde ese momento, para min, lógicamente, é unha novela. Malia, repito, a documentación hemerográfica, epistolar, informativa directa de toda a familia, etc. É dicir, eu, lógicamente, para min, desde ese momento, pois, é unha novela, é unha creación novelística, creo que moi importante, sobre todo porque Suso de Toro, pois, para min, bueno, é unha referencia importante porque el opina sempre, por eso ten tantos amigos e tantos enemigos, pero el opina prácticamente de todo, claro, é a responsabilidade que como lector e escritor ten que asumir, é dicir, é comprender, explicar, non? Entonces, claro, non se fan amigos desde esa circunstancia, pero a obra é importantísimo porque é a culminación dun proceso novelístico de un escritor que está prácticamente condenado a pervivir de cara no futuro, non? Entonces, evidentemente, desde esa perspectiva vayan as miñas palabras. A exposición, eu penso que a exposición eu interpreto, acabo de ver por segunda vez, con certo detenimento, non? Suso di que dio nesa especie de preámbulo, creo recordar, que el pretende a verdade das cousas. Eu creo que ele é tan consciente de que está construindo un edificio verbal que quere a verdade das cousas. Claro, a verdade das cousas é a exposición. É dicir, que deixa de ser virtual, deixa de ser un texto entre dúas solapas, e aí están, en definitiva, a proba, non? Aquí está a proba do que eu seguín, aquí está todo ese camiño que eu tiven que percorrer, que é os Baltar, non? Evidentemente na exposición é moi notable e visible o traballo de Pepe Barro, non? Eu son lego na cuestión de deseño e de linguaxe expositivo. O mundo expositivo en Galicia divido entre Pepe Barro e todos os demais, e moitos que tamén o imitan e o siguen e o recoñecen como mestre. Eu, cando chegan a exposición, sei se de Pepe Barro ou de algún dos seus admiradores ou de todos os demais, co cual, evidentemente, por eso me digo lego, pero creo que a exposición é realmente magistral, no sentido de que ten as pezas xustas, é unha sin apenas texto, pero calquera que chega ali decátase de inmediato cando ve aqueles retratos, cando ve un busto, cando ve que tipo de burguesía, que tipo de clase social era capaz de acceder en Galicia ao retrato dun artista, ao retrato dun pintor. É dicir, somente iso, os retratos, os óleos, de alguma maneira impacta, xa nos sitúa e nos ubica socialmente, sen dúbida ninguna, non? Pero se imos ao apartado de Rianxo, creo que é o máis complexo, tanto do libro como da exposición. Todos os que lestedes o libro, todos os que leste a novela de Suso de Toro, creo que hai tres espazos privilexiados no que se desenvolve, que é Santiago, naturalmente, que é Padrón, que é a orixe de todo, e, por suposto, que é Rianxo, non? Agora ben, Rianxo é
é un lugar utópico, é un lugar paradisíaco. Rianxo non está caracterizado socialmente. Por que? Pois por razóns que explica moi ben a exposición. Cando un chega á exposición, se non sabe de que vai, se lle quitan o texto da Virxe de Guadalupe, quitan aí Rianxo, pois pode estar en calquera país europeo, en calquera país europeo, arredor dunha clase social privilexiada, no sentido de que unha gran mansión. Eu sempre falo do contraste que había en Rianxo entre o chalé, non é o Pazo de Baltar, é o chalé de Baltar, é o Pazo de Viturro. O Pazo de Viturro, pétreo, cultivaba millo na horta, hai anécdotas, é dicir, era un home que vivía a agricultura, era un home do rural, un hórreo enorme que, ainda que non o enchera, era igual, pero era digamos, facer visible o seu poder. E de repente o de Baltar, Rodríguez de Losada é o arquitecto, músico, axardiñado, o yate que estaba ali, os coches que van, a servidume uniformada. Claro, evidentemente ese é un mundo que non ten encaixe no Rianxo daquela época, nin no Deuse sequera, non? É dicir que a exposición creo que se ve perfectamente ese dibuixo. Con quen conecta a familia Baltar de Rianxo? Fundamentalmente a través da solidariedade médica, ca xente moi humilde que ven, por suposto, pero ca burguesía local, é dicir, unha burguesía indiana, pequena burguesía, a de Castelao, a de Dieste, fundamentalmente. Na de Dieste conecta moi ben porque un señor elegante, Dieste era un señor elegante, tamén tiña unha visibilidade de elegancia, de finura, que encaixaba perfectamente no mundo dos Baltar, e foi amigo íntimo de Baltar, e beneficiouse no sentido, en todos os sentidos intelectuais e non intelectuais desa amizade, non? Evidentemente que Baltar en Rianxo, como paraíso e illa que era para el, non participou, aínda que poidera ser un polo ideolóxico con respecto a Viturro. Don Ángel Baltar e Ramón Baltar participaron máis que un imprescindible nesa, e hai unha proba moi evidente, non? É dicir, o xenro do alcalde cacique local, que eran os Pérez, vai ser o chofer de Baltar, vai ser o chofer de Don Ángel Baltar. É dicir, o que está emparentado co mariñeiro da Fiestra Valdeira de Rafael Dieste, ese home é o chofer por qué? Pois porque el non está, hai moitos contactos, el non está nesa situación de loita política. Rianxo para el é evidentemente unha utopía, é unha illa de descanso para el, para a familia, moi distinto do que poidera esperarse de que el se involucra polo asunto do hórreo, polo asunto. E hai outro indicio moi claro, a intelixencia que conectou sentimentalmente co povo, sin que o povo estuvera de todo presente, a través da Virxe de Guadalupe. El ve perfectamente que ali hai unha devoción, que ali tan pronto hai que sacar un santo en novena, a Guadalupe está sempre presente, e el sabe captar perfectamente esa sensibilidade popular. Encarga ese monumento, nada menos que a Sorei, a Virxe de Guadalupe, que vai ser unha referencia para todos os que pasen por ali. A estrofa de Baltar, aínda hoxe, vellos mariñeiros, dirín aí, o yate de Baltar ten popa de jallo, describen o yate de Baltar, aínda teño fotos e gardo fotos desa circunstancia, porque o yate de Baltar levaba a Virxe de Guadalupe, e había unha parada simbólica ali frente a Tanxil, que de alguna maneira foi emocionante. Eu contaron os testigos presenciais cando no ano 32 se inaugura, despois de moitos anos de encarga, a Sorei, que retrasou bastante a inauguración, e repártense unhas follas boandeiras entre a xente que sabía ler, a pouca que sabía ler,
e cantas ali xa unhas estrofas cando aínda non existía os aires da nosa terra, pero existían estrofas populares deste século XIX e que popularizou o obispo Araújo Silva. De calquera maneira, para non, creo que me estou xa alongando demais, creo que a placa que está aí de Baltar, que estuvo no Concello, é un pouco o vaivén e marca o vaivén histórico da relación dos Baltar con Rianxo. Garda paralelismo con outras circunstancias e situacións. O da Araújo Silva, por exemplo, que lle dedican un barrio e hoxe ninguén sabe dele. Estivo na fachada da época en que era alcalde don Mariano, no ano 29, foi un máximo cando el cedeu os puntos de luz para alumar do povo, dedicanlle aquela fachada, pero esa placa chegou a desaparecer dali, chegou a estar na oscuridade, falábase, tal, non estivo, repúxose outra vez. Bueno, eses vaivéns da historia que ocurren en todas partes e que poden ser moi ben tamén a metáfora, por eso está tan ben escollida de facer unha copia e poñela ali, a metáfora da relación dos Baltar con Rianxo, non? Un vai e ven como as ondiñas da ría, como a Virxe de Guadalupe. Moitas gracias. Moi ben. Bueno, pois, boas tardes, noites. En primeiro lugar, quixera agradecer a Ateneo polo convite, non? A participar neste acto. E moi rapidamente, claro, situar o acto. O acto ten que ver moito con un libro, con unha exposición e con recoñecemento, para mí moi merecido, debido non a esta xente da familia Baltar que fixo cousas importantes que merece ser recoñecidas, non? Nese sentido, empezarei por felicitar a Juan Ramón Baltar Tojo, que é a alma mater probablemente deste proceso, a Suso de Toro polo libro e a Pepe Barro pola exposición. Creo que son pezas que hai que agradecer como cidadán galego, non? Para que se pagan iniciativas como estas. Ben, o tema que a mí me corresponde aquí é falar de a trayectoria médica dos Baltar. Baltar, bueno, polo menos 3 deles, digamos, os máis sobranceros, foron médicos. É certo que a familia Baltar xa é unha familia de longa trayectoria no tema da ciencia da saúde e, de feito, empezaron como farmacéuticos, non? Xa no ano 16, 1816, había unha farmacia Baltar en Padrón, ainda sigue habendo farmacia Baltar en Padrón. Logo, un dos primeiros licenciados da Facultade de Farmacia de Santiago foi un Baltar, non? Que tamén estuvo ali establecido. Pero nun momento determinado, con Ángel, aparece a parte médica, non da familia. E deses 3 médicos, de Ángel Baltar Cortés e dos seus fillos Ramón Baltar Domínguez e Antonio Baltar Domínguez, é sobre o que eu quero falar. E digo da súa trayectoria profesional, non? Para o cual necesito un pouco situar certos elementos do seu contexto. Aquí os compañeros da mesa falaron de outras circunstancias, de outros contextos políticos moi importantes, sociais, culturais, do seu momento. Eu quero trasladar unha serie de elementos que sirven para situar estas figuras. En primeiro lugar, a familia. Obviamente, a familia en todos os casos é un ámbito de coñecemento, de afectividade, pero no caso da familia Baltar e concretamente destas 3 figuras que son centrais, a familia foi moito máis. É dicir, a familia tamén incidía canto a formación técnica, canto a relacións, canto a propia actividade. E cando falo de familia, hai que falar da familia en un sentido amplo, porque coido que de alguma maneira os Varela casi eran familia. É dicir, os Varela, Ramón Varela de la Iglesia, Manuel Varela Radío, Juan Varela Gil, formaban parte dese núcleo. Eso é fundamental para entender a actividade dos Baltar. Unha saga familiar que estivo centrada basicamente en 2 ámbitos, a cirurxía e o labor nos hospitais. Os Baltar, de feito, de alguma maneira, estes 3, podemos decir que se pasaban o bisturí dun a outro, non? Ibanse pasando o bisturí.
hai esfeas dun valor simbólico importante que se recollen tamén na exposición, que é, por exemplo, cando morre como se chama, Ángel, está no quirófano co seu fillo, e de feito lle pasa o bisturí porque ten que deixar de operar porque está morrendo, ten un ataque e sigue o fillo coa operación. É un momento simbólico de paso, non do bisturí. Por suposto que xa o recibirá antes, cando desde mozo axudaba as operacións co seu pai. E logo hai outro momento impresionante que é en Bos Aires, no centro galego, cando Ramón acuda ali convidado, nos anos 50 había como 20 ou máis anos que os dous irmáns non operaban e se poñen a operar ali e en plena sintonía, como se onte acabaran de facelo, non? É dicir, aí vemos que hai un elemento especial, non? Familiar e técnico no que é a construción do propio labor profesional, non? E logo está o tema hospitalario, non? E hai que falar, lóxicamente, de dúas cousas básicas. Do Sanatorio Baltar, que é un produto central da obra desta familia, e a participación no Grande Hospital. Falamos do Hospital dos Reis Católicos, o Grande Hospital, non? No cual todos tiveron bastante que ver, sobre todo dous, non? Ángel e o seu fillo Ramón. Este hospital, como ben sabedes, teño que ser moi rápido, ten unha orixe medieval, un obxectivo basicamente religioso. Durante séculos ese hospital curaba enfermos, pero o obxectivo central non era ese, era curar almas. E ben se ve no edificio como está feito. Pero a partir da segunda parte do século XIX cambia o perfil e de feito a titularidade pasa a mans das diputacións, en 1839 da Diputación da Coruña, non? Entón aí se mantén un conflito que era histórico e que houbo sempre entre a Facultade de Medicina de Santiago e o hospital, que é dispoñer de salas para ensino clínico. Como vostedes poden entender moi ben, o ensino da medicina está moi ben nos tratados e nos textos, pero é bo que os médicos aprendan curando os enfermos. E iso era un problema, porque non había salas dabondo. E é un conflito histórico que chega desde moi atrás e que sigue nos procesos posteriores, non? E de feito, este asunto incidiría e afectaría ao propio Ángel Baltar cando no seu momento foi director. Falei de cirurxía e de hospitales. Isto é importante. A principal especialización dos tres foi a cirurxía, con matices que logo podei comentar, non? A cirurxía é unha especialidade un tanto peculiar médica. En primeiro lugar, en xeral, os médicos procuran dar a coñecer os resultados das súas achádegos, das súas innovacións. Os cirurxán menos. Os cirurxán están sometidos máis a unha dinámica práctica, donde explicar as innovacións que producen non é un objetivo prioritario. E logo é outro elemento, non sei se é moi adecuado comentalo, pero sí que é unha especialidade ben remunerada. É dicir, tanto antes como agora, un cirurxán. E isto, por exemplo, permite que Ramón, cando está sendo represaliado nos anos 40-50, cando non pode seguir na universidade, cando lle poñen pega de todo tipo, pode permitirse unha vida dun nivel e dun estatus superior a que moitos dos seus colegas de universidade, porque é un cirurxán de éxito e a cirurxía está moi ben pagada. E, por lo tanto, é unha especialidade moi peculiar, non? Ben, os tres Baltar tiveron a fortuna de vivir un momento de certa modernización da especialización médica aquí en Santiago e no conxunto de España realmente, non? Por dúas cousas. En primeiro lugar, porque era o momento do triunfo do que é a visión da medicina, da enfermedade, desde unha mentalidade fisiopatolóxica. Moi resumidamente, a visión fisiopatolóxica presume que a enfermedade é basicamente unha disfunción, unha alteración da función orgánica. E co médico debe de medir os cambios metabólicos que se suceden no enfermo, ir ao laboratorio, observar o que hoxe chamamos unha analítica, por exemplo, non todo eso, e, por lo tanto, por eso tamén se chamou medicina de laboratorio. Eso significa que, aparte do contacto do médico enfermo, tamén é necesario ter outro ollo nos datos que te proporciona o laboratorio. Hoxe, para nós, é obvio, e todos os días estamos indo a que nos fagan unha analítica, unha proba tal, pero naqueles tempos non era tanto. Eles chegan no momento en que iso está triunfando. Nos pode parecer obvio, pero costou moito. Durante décadas, tanto a nivel español como aquí en Santiago, da man de Varela de Montes
e de José Andrei, hubo unha resistencia en base a prejuicios ideológicos para evitar o triunfo desta forma de entender a medicina. E afortunadamente os Baltar chegan con ese camiño xa resolto porque hubo xente que previamente o traballou. Segundo elemento modernizador moi importante, a Junta para a Ampliación de Estudios. Tamén eles chegan a súa actividade práctica no momento en que en 1907 se pon en marcha unha iniciativa revolucionaria a nivel español, que é a Junta de Ampliación de Estudios. Por unha vez, de Madrid chegou algo bo. E esa Junta de Ampliación de Estudios vai supoñer, durante as 3 décadas hasta que o fascismo a desmonta, que do orden de 100 profesionais galegos que saíron das aulas universitarias licenciados puderon ir a formarse ca vanguardia internacional cos millores especialistas do mundo, o cual foi un salto cualitativo que antes non existira. Volveron aquí e poderon, polo tanto, logo na docencia, na investigación, na universidade, na granxa agrícola de Coruña, na misión biolóxica de Pontevedra, remover todo, modernizar. Ben, pois os Baltar tamén conectan con ese mundo e forman parte dele. E forman parte de algo que xa se comentou aquí, desa conexión ca medicina alemana. A medicina alemana era a referencia, e os Baltar o saben, e efectivamente nas súas casas hai Fräulein, é dicir, señoritas institutrices que falan alemán, porque é un modo de socialización, pero é un modo tamén de formación, que logo ten eficacia académica, é dicir, eles e os Varela aplican ese modelo, e iso permite que Ramón Varela de la Iglesia traduzca tan pronto chegan as publicacións alemás, en 15 días despois están publicadas en Santiago traducidas. Ese elemento de conexión ca medicina alemana que establece Ramón Varela, Roberto Novoa Santos, os Baltar, é básico para modernizar efectivamente a práctica médica, non? E por último, outro elemento será a ter en conta a situación da Facultade de Medicina. Está inmersa nese proceso de modernización, pero dentro dela existen grupos, como supoño que seguirán existindo, pero basicamente existían dous claramente enfrentados. Un, o formado por Ramón Varela da Iglesia, o seu sobrinho, en realidad fillo, porque o afillou el todo o tempo, Manuel Varela Radío, Roberto Nova Santos, Antonio Martínez de la Riva, e enfrente a coalición monterista conservadora, é dicir, os partidarios de Montero Ríos e os conservadores Felipe Gil Casares e Barcia Caballero. E iso se disputaban o poder académico, supoño que se sigue pasando o mismo. O poder académico significa máis recursos, significaba naquel tempo mismo a opción de impartir máis materias, a opción de ter máis ingresos, era unha batalla importante. E xa veremos como iso lle afectou a Ramón Baltar, por exemplo. Ben, todo isto influye sobre perfis singulares que son os dos tres, que son diferentes. Ángel é o pioneiro neste aspecto, pensade que se licencia en 1895, pero vai a utilizar un proceso, vai seguir un percorrido que vai marcar a pauta dos seus fillos. Formación exterior. Ainda non existía a Junta para a Ampliación de Estudios, pero el xa pola súa conta vai a Alemania, vai a Francia e se instruye cos mellores especialistas. Vale? Segundo elemento, camiño ao Grande Hospital de Santiago. Entra no Grande Hospital de Santiago, donde acabaría sendo director. E logo, Sanatorio Baltar. Esos tres elementos están presentes nos tres, con peculiaridades, pero os tres van facer ese mismo percorrido. O Sanatorio Baltar, claro, por suposto, é un elemento clave nesta historia, non? É a grande aposta, é un momento no que non había ese tipo de asistencia médica, e o monta Ángel Baltar con Manuel Varela Radío, que era catedrático de obstetricia e ginecología na universidade. Non me vou deter, pero era un laboratorio, era un sanatorio moderno, que tiña servicios que naquel momento pues, non eran habituais, e donde, por exemplo, hai un laboratorio e hai un equipo de radiodiagnóstico donde traballa Juan Varela Gil, neto de Ramón Varela, non? Nun momento determinado, Ángel Baltar que accede a dirección do hospital provincial, do hospital que leva a Diputación. E aí exerce un labor moi importante. Tamén tuvo unha polémica, a polémica tuvo con Novoa Santos, indebidamente, porque non era buscada, pero polo carácter de Novoa, ás veces imprudente e non moi reflexivo, pois probablemente se deu unha polémica innecesaria. O tema de fondo era este que lles dixen antes, a ausencia de salas para ensino clínico. Novoa é escollido diputado provincial, encargado do hospital,
E di que hai que resolver ese tema e ademais tamén a selección dos médicos que actúan no hospital. El se queixa moito de que hai o que chama médicos bivalentes, que ao mesmo tempo actuaban como médicos da facultade e como médicos do hospital, cobrando dúas veces, en fin, fai unha denuncia sobre unha serie de temas e todo iso deriva nunha polémica onde ao final o nome de Ángel Baltar é o que aparece cando non era o objetivo da crítica, el dimite, pero logo volve e todo iso, non? Aí está. E, bueno, polémica donde, por suposto, os auténticos destinatarios da crítica, que sempre pasa o mesmo, pois se poñen de perfil e non aparecen nas páxinas dos xornais. Ángel Baltar era un cirurxián moderno e total, é dicir, operaba de todo, tiña especialidade quizás na cuestión relacionada con otorrinolaringoloxía e con outros aspectos, inventou diversos utensilios, instrumentos, publicou algunha novedade, pero, como digo, tampouco era moi propenso á publicación, non? Como casi todos os cirurxiáns. Moi brevemente paso a falar do seu fillo, Ramón Baltar, que realmente é o seu principal continuador, por circunstancias, non? Ramón Baltar, lóxicamente, xa forma parte de outra xeración, non? Se licencia e xa inmediatamente empeza a traballar. Lembren os tres elementos dos que falaba eu. Sanatorio Baltar, el desde mofo está operando ali co seu amigo Barcia Goyanes, efectivamente, e eso por un lado. Por outro lado, ten unha formación exterior. O pai decide non acudir a Jaén porque entende que a súa familia ten recursos económicos para non ter que solicitar unha axuda pública. Entonces o que fai é levar ao fillo cos mesmos especialistas cos que estivo el en Alemania e en Francia. En Alemania está con xente de vanguardia que estaba a fronte do hospital da Charité, non sei se lle sona algo, pero é un hospital moi famoso, de renombre europeo, de renombre mundial. De novo se repite o ciclo, polo tanto, volve con esta formación. Como digo, levaba toda a vida operando e tamén entra no hospital provincial, no grande hospital, como cirurxián. Un paso que dá el que non dera o pai é o da docencia universitaria. Se incorpora á universidade tamén. Entra á universidade e aquí é onde ten problemas, como antes se adiantou, cando chega ao 36, Ramón, que tampouco tiña unha especial significación pública, política, pero evidentemente era unha persona demócrata, ten problemas e é cesado no seu cargo e se abren toda unha serie de expedientes. Os expedientes son múltiples e variados, incluye, por suposto, da Comisión Depuradora do Profesorado, pero tamén a Diputación, porque el traballaba para a Diputación, e, por suposto, os colexios médicos, porque os colexios médicos, nese momento, actuaron tamén como outra ferramenta represora, non? E tal. El, na Guerra Civil, gracias a relacións e a súa situación, foi levando como puido esta serie de dificultades. De feito, estuvo como capitán médico aquí en Santiago, eu creo que estaba no Hospital de San Caetano, e despois foi ao fronte de Asturias e de Aragón, volvendo de novo a Santiago. Fixo moitas operacións, escribiu sobre ese tema, ten publicado sobre as súas intervencións, etc. El aspiraba a ter unha carreira académica. Obviamente, como dixen antes, co Sanatorio Baltar, ca súa consulta, co labor que realizaba no hospital, xa tiña dabondo, pero el quería ter unha carreira académica. E no ano 47, el se cesou dunha serie de actividades, pero non se expulsou da universidade no 36. No ano 47 lee a súa tese de doutorado, que ten que ver cas operacións que realizaba alrededor de tumores ou cancros relacionados co recto, non? Presenta a tese e sigue actuando, o sea, impartindo docencia á universidade. Pero aquí retomo o das loitas internas da facultade. O franquismo non foi quen de votalo no seu momento, pero o novo Campelo, que era o decano, sí que, mediante as exigencias de horarios que lle puña, lle impide compatibilizar o que era o exercicio no sanatorio coas clases tal, sabendo que as propostas que lle facía inviable esa compatibilidade. Efectivamente, ten que deixar a docencia, o cual para el foi unha decepción, porque tiña aspiracións, a no seu momento, pois ser un catedrático da Universidade de Santiago, non? E tal. Bueno, a conexión co mundo hospitalario del, pois é, lóxicamente, inmensa. Que se vou citar que no ano 30 creou a Policlínica Médico-Quirúrgica de Santiago, a Policlínica chamada do Hórreo,
non? Unha institución moi moderna. Fíxense que por unha banda estaba o Sanatorio Baltar, familiar, estaba no hospital tamén provincial, pero el crea isto que é un elemento de vanguardia. Eso pecha no 34 pola morte do pai, é dicir, morre o pai e se ten que facer cargo do Sanatorio Baltar, non? É moi curioso, bueno, logo o Sanatorio Baltar, non sei se saben, no 63 se pecha porque Ramón entende que o seu modelo xa non ten moito sentido co avance da Seguridade Social. E aquí me quero meter un momento, porque así como no caso de Antonio moi claro, moi evidente o seu compromiso, a súa visión da medicina desde unha perspectiva social, no caso de Ramón eso tamén está moi presente, de outra maneira. Antes se contou, non sei se se contou a anécdota ou a olín na exposición. Saben que en un momento, cando o vello hospital que se transforma en hostal e deixa de ser hospital nos anos 50, as instalacións hospitalarias se trasladan para un edificio en Galeras, preto dali do campo de fútbol, que ainda estuvo vigente, todos nos o vimos, por suposto. Bueno, entón se inaugura e ven Franco, e Franco se achega e dice: que doutor Baltar, estará contento, máis ou menos, creo que reproduzco as palabras, non? Entón dice: bueno, sí, está bien, pero yo creo que hai que construir máis hospitales sociales porque la gente lo necesita. Entonces Franco vai e di: tranquilo, doctor Baltar, en España non necesitamos hospitales sociales porque en España non va a haber pobres. Eso yo di Franco, non? Logo outra intervención importantísima, isto do informe Baltar no ano 71, ao que xa fixo referencia Emilio Grandío, en Triunfo, aquela revista tan connotada da época, en 2 números publica un informe realmente impresionante, non? Impresionante desde o punto de vista do rigor da análise que fai histórica e por unha banda histórica, por outra da actualidade da xestión, donde critica e di que o nivel hospitalario español está moi por baixo do nivel medio europeo e que esa situación non se pode aceptar, e fai propostas, non? Para modificar eso. Home, é máis que un valor político que ten, por suposto, porque era unha denuncia clarísima. Desde o punto de vista técnico hospitalario é dunha clarividencia enorme, e non hai moitas cousas como estas que naquel momento se presentan con esa contundencia tamén, non? Polo tanto, como digo, o compromiso de Ramón era evidente, non? Por certo, cando publicou isto, Cristóbal Martínez Gordiú, que todos vostedes, porque xa vexo que xente menores de 15 anos, bueno, non sei, meu neto, pois saben quen era, chamouno e lle dixo que, mira, que lle disgustaba moito ese tipo de informes. Home, afortunadamente lle disgustaba moito, senón o informe non estaría moi ben, non? E tal. Bueno, a min de Ramón tamén me chama a atención unha parte por interese particular, que é que se preocupou pola historia da medicina. De feito, a primeira vez que lín algo de Ramón Baltar foi ese libro sobre a Escola Médica Compostelana, donde de repente aparecía un tal Ramón Varela da Iglesia que nos libros habituais non sabía quen era, e el, claro, despois souben por qué, puña o foco naquel hombre. Remato con Antón Baltar. Este ten elementos peculiares de personalidade e de circunstancias da vida o que levaron a situacións diferentes, non? El estudiou en Santiago, en Madrid, xa, ademais de cirurxía, tamén tuvo unha especialización, que era ginecoloxía, porque en Madrid se especializa con Manuel Varela Radio, trasladado, nesa especialidade. E tamén se especializa en anatomía patolóxica, é dicir, no estudio co microscopio dos tecidos e das células que presentan algún tipo de patoloxía, non? E o fai con Pío del Río Ortega. Vamos a ver, na escola, dentro do que é a medicina española, pois, lógicamente, hai diferentes escolas con máis ou menos proxección. A Escola Histolóxica Española foi a especialidade da biomedicina máis potente que ofreceu España no século XX. Estamos a falar de Ramón y Cajal porque todo o mundo coñece e lle deu un premio Nobel. Pero Pío del Río Ortega estuvo proposto 2 veces, Nicolás Achúcarro, aí hai unha potencia brutal. Ben, pois Antonio traballou con él e se formou en Madrid e o trouxo a Santiago, donde estivo unhas semanas, están fotos na exposición, dando un curso, e o levou a Tanxil tamén, por certo, o sea, fixo todo o percorrido. O sea, isto é moi importante, porque aquela era unha figura extraordinaria, xa digo, nivel premio Nobel, que por certo morreu no exilio. Antón, a pesar das súas peculiaridades, sigo o mismo percorrido. Formación exterior, é dicir, vai, neste caso pola JAE vai a Alemania, xa está en Alemania cando os nazis acaban de acceder ao poder, non?
Por outra banda, tamén empeza a traballar, volve a Santiago, empeza a traballar no sanatorio familiar e tamén ingresa no grande hospital e a da docencia en cirurxía, anatomía patolóxica, non? Cal é o problema? De novo o mismo, no ano 36, si ten un pouco máis de implicación pública política, é dicir, aparece en algún momento asinando polo tema dos represaliados, polo tema da folga da Revolución de Asturias, etc. Pero, bueno, tampouco excesiva. No 36, de novo, a depuración. No caso del, bueno, pois se somete a comisión depuradora, pero tamén se lle quere someter a xuicio político. E aí é onde el xa non agarda. A familia Baltar tiña moi boas relacións e, por exemplo, Ramón era íntimo de García Goyanes e Antonio era íntimo de Carlos Colmeiro Laforé. Dos excelentes médicos, pero que os dous nos anos 36-39 foron xefes provinciais de Falange. Claro, eso axudou a que nun momento determinado a Antonio chamaran a Ramón para dicirle van a pasear a Antonio, e Antonio decidiu que tiña que fuxir e efectivamente marchou con Mireia polo porto da Coruña cara a Montevideo, cara a Bos Aires, e ali empezou unha nova vida. Non era doada, non nos podemos deter, había unha cousa humillante. Médicos e catedráticos galegos tiñan que pasar un exame de reválida para poder exercer profesionalmente en Argentina. Iso foi duro, algúns de feito non o deron aprobado, era un tanto humillante. Antón Chico aprobou a primeira, pudo establecerse con outro catedrático de Santiago, Gumersindo Sánchez Guisande, e montar un sanatorio en Avellaneda, e ao mesmo tempo atendía no centro galego. Non era masón, como coido que foi Ramón, polo menos se non era, estaba moi próximo. Se asentou na capital argentina, pero hai un episodio da vida de Antonio que o define moi ben como personaxe un pouco rebelde e do que non é doado a veces saber cal vai ser o seguinte paso, facer unha proxección. El empezou en Argentina a estar moito máis volcado pola medicina social, por temas de saúde pública. En un momento determinado fixe unha visita a Nauquén, ao pé dos Andes chilenos, e ali se atopou con unha población e con un hospital con moi poucos recursos. O alcalde dixo, mira, non temos prácticamente recursos para isto. E entón, el que estaba afincado, porque hai que decirlo, era un exiliado, pero vivía ben desde o punto de vista económico, como antes dixe o caso de Ramón, el que vivía en Bos Aires perfectamente integrado no que era o Bos Aires daqueles anos e con unha excelente situación económica, colle, se lía a manta a cabeza e dice, me quedo aquí. Se quedan Chos Malal no quinto demo atendendo os mineiros, facendo de xinecólogo, médico xeral, anatomía patolóxica, de todo, traballando de todo. E iso fixo durante varios anos. Ese era Antón Baltar, non? Despois volve para Bos Aires, traballa en distintos elementos como digo, da saúde pública, non tanto do exercicio privado, participa en varias sillas internacionais representando a Argentina, nunha delas nos anos 60 realiza a segunda e última visita a Galicia, e, como sabedes, non se falou aquí, pero el é dos promotores da GEA, Asociación Galega de Escritores, Universitarios e Artistas, que é unha institución importantísima que monta con Seoane e outros exiliados, que pretende darlle un carácter reivindicativo e, por que non decilo, de esquerdas ás propostas do exilio galego. E, de feito, ven aquí a Galicia por cuestións técnicas, tamén visita Tansil, hai fotos naquela época, e pretende conectar co grupo galeguista de interior, o grupo Galaxia, e non consigue que o reciban. Volve para Bos Aires sin ter ningún tipo de recepción. Evidentemente, aí había unhas diferencias importantes que tuveron a súa trascendencia e das que non me vou a estender. Bueno, remato. Eu observando estes tres, sobre todo estes tres personaxes, estas tres figuras, que con matices realmente son exemplares, non? Pois o que observo, xa o comentei cando presentamos unha columna, é unha familia desprazada entre comiñas, é dicir, nunca perderon de estar nunha situación social e económica boa, pero
o que poderían ter sido, sobre todo Ramón e Antón, nunha sociedade galega, nunha segunda república que continuara, nunha autonomía de Galicia, nese mundo, eso non existiu. Eles podían ter estado no centro do foco universitario, no centro do foco, por suposto, médico e, por que non, político. Tivemos outros políticos que viñeron do mundo da medicina que evidentemente non tiñan mellor currículo democrático que estes dos, non? Normalmente, cando se fala da represión, se fala dos reprimidos, dos que foron obxecto de represión, e dos represores, é lógico. Pero eu creo que tamén hai que falar de algo, que cando xente como Antonio e como Ramón teñen que deixar a súa carreira docente universitaria, houve outros, que ao mellor non eran nin falangistas, nin moi conservadores, que se poñían de perfil e que aproveitaron para ocupar esos postos. Non, sin rencor, hai que recordarlo, porque eles e logo os seus fillos aproveitaron uns valeiros que outros deixaron e se calaron. Xa digo, non foron os que ao mellor propiciaron o exilio, nin que os perseguiron, pero aproveitaron unha determinada conxuntura. Creo que tamén merecen unha certa, polo menos, sanción moral, non? E, bueno, ahora sí que remato. Precisamente por todo isto creo que o drama, entre comillas, que sufriron a familia Baltar despois do 36, con estes matices que establecín, non é só un tema que lles afecta a eles, sino que é un tema que nos afecta a nós, a sociedade galega, porque nós perdimos. Perdimos activos, perdimos xente moi valiosa, perdimos xente que nos podía aportar moito, e falamos deles dous como podíamos falar de outros, claro, forman parte dun colectivo, e esa perda foi irreparable. Polo tanto, que hoxe nos sentemos aquí, se paga un libro, unha exposición e tal, pois é algo que realmente creo que merece, non? E que do que nos podemos sentir satisfeitos. Moitas gracias. Pois moitas gracias a todos, a Emilio, a Xosé Luís e Xosé Antón, polas súas aportacións, e temos aínda tempo para un pequeno coloquio, 15 minutos, así que as persoas que queiran preguntar, pois non teñen máis que erguer a man e procedemos a ese coloquio. Tamén os mismos ponentes se poden interpelar, non? Alguna pregunta? Quería comentar algo de algunas cousas, mellor facer algún matiz, alguna cousiña así. Hai esas referencias a Tanxil, tamén está na exposición. Aparte, agradecer a todos o interés por as cousas da familia, todo isto. Xa eu dixen algunha vez a Suso, referente a meu pai, eu andive moito polo mundo, en empresas multinacionales, na universidade, en cousas destas. Eu nunca coñecín a unha persona do peso específico de Ramón Baltar Domínguez. Era a solidez, a ética, os principios, a eficacia, era tremendo, non? Pero unhas referencias a Tanxil. Tanxil ahora está, que é unha desfeita, non? A parte das complicaciones dunha familia máis ou menos numerosa, con ramas, Ramón Baltar tentou de comprar todas as partes e tal, non se fixo unha tía, non, isto é mellor que sea para todos os curmáns, é unha familia complicada. Pero a complicación fundamental é a lei de costas. A lei de costas que veu para salvar a costa en España acabou con Tanxil, machacouno. Non só a lei de costas, sino a interpretación da lei de costas, permítanme dicirlle, o peligro de un enxeñeiro cunha lei na man. Entonces, os que levan costas normalmente son enxeñeiros, non? Entón, veñen unhas aplicacións meteronse a facer obras nunha concesión que estaba en vigor, obras sin pedir permiso, descalzaron todo o frente da finca, caeu todo o terraplén, arremeteron tamén contra o pé da Virxen, e a Virxen temos as fotos e temos os informes técnicos, caía todo, e encheron de area o tique. Unha cousa que tiña que ser seguramente por parte da administración era conservalo, preservalo e poñelo como modélico de ordenación dun pedazo de costa por parte dun particular, e máis ben declarar o BIC ou algo así, non? Pois decidiron arremeter contra eso. Eu digo ás veces que o que lle falta a costas é mandar un barco de guerra e cañonear a finca. É unha cousa tremenda, non se explica moi ben por que tomaron esa actitud,
e non deixan tocar, ten unha servidume que non lle corresponde, puxeronlle 100 metros cando lle corresponden 20, o deslinde está mal feito, de verdad que é unha cousa lamentable. Ahora vamos a ver se conseguimos salvar algo de Chanxil e facer algo de tal. Outra pequena referencia quería facer cando se di que no 63 Juan Baldadomez comprou un cambio de modelo médico. Non. O Peixo Sanatorio está clarísimamente vinculado ás termitas. O edificio inteiro era de madeira e foi atacado polas termitas. Claro, as termitas, como ustedes saben, non se ven, non é como a polilla que deixa buratos, faldes un poquinho de serrín e todo eso. As termitas están por dentro, por fora está perfecto, por dentro está contactou con Celtia para ver de solucionar o problema das termitas, trouxeron un equipo de expertos alemáns que botaron varias semanas tratando o sanatorio, cobraron 1 millón de pesetas, cando un piso valía 100.000 pesetas, pois cobraron 1 millón, e aos 2 anos estaban as termitas de novo machacando. Non había solución. O edificio podía derrumbarse, pero claramente. Entonces, había que tomar unha decisión. En ese momento, fixo unha casa nova no General Pardiñas 4, que logo foi a casa dos nenos, ahora é un banco, vencellado perfectamente a reconstruir o sanatorio, a volver a facelo. Eu vin croquis de esquemas de como había que facer. O que pasa é que daquela abriuse a Esperanza, o Sanatorio da Esperanza era un sanatorio aberto, era dunha orden religiosa, foi unha donación de doña Isabel García, membro da familia dos de Simeón e todo isto, desas familias cameranas que están por estudiar. Eu sempre digo que hai que facer unha tesis en Santiago sobre a influencia dos cameranos na sociedade santiaguesa, pero foi a dote que lle dou unha filla que era monxa. Entón montaron o Sanatorio de Esperanza, que era un sanatorio aberto. Eles poñían os quirófanos, os edificios, as habitacións, todo eso, e o noso pai pasou a traballar ali, en principio provisionalmente, mentras non facía un sanatorio. Encontrouse moi cómodo, pasou o tempo, foi pasando os anos, e quedou a cousa así, xa non fixo o sanatorio, non? Era unha pequeniña referencia a un especialista, bueno, señora Xeitos, unha referencia a Fiestra Valdeira, que mentou con algo, o xófer aquele, máis que era o que levaba a compañía eléctrica, que era o Garreante, non? O Pérez. Pois a Fiestra Valdeira, hai quen di que era un ataque, un pouco unha crítica de Dieste aos Castelao, e non sei que, incluso a familia Castelao tiña eso como un pequeno agravio. Non é certo. A historia da Fiestra Valdeira é unha historia que lle pasou verdadeira a un pintor de Vigo que se chamaba Medal. Rafael Dieste tivo noticia daquela historia, que era un home que tiña prosperado un pouco na emigración, como foi a Castelao, e cando lle fan un retrato que se ve por unha fiesta, se ve o mar, é un barco ali, non quita todo eso para que non se vexa o mar, para que non se lle vinculara co mar, que a súa actividade mariñeira antigua, non? Entón, este pintor Medal era decorador da empresa Álvarez, da cerámica, e logo marchou a vivir a Canarias, penso que morreu en Canarias, todo eso. Esta historia teño referencia directa de que foi así, como se chama, Filgueira Valverde e de Eulogio Ruibal, que era un grande experto, non ten nada que ver, é un equivocado. Pequena cousa, bueno, unha aportación mínima. Moitísimas gracias por toda a súa atención e interés por este grupo familiar de Banceiros. Moitas gracias por a súa aportación e pregunta, e se alguén quer responder, mellor a xeito. Non me interpelou, creo eu, vamos. É dicir que isto, o de Medal, claro, é historia moi coñecida e moi contada, contou na Figueira Valverde no seu momento, está divulgada por aí. O do chofer non ten nada que ver con Medal nin con Castelao. O do chofer, por eso non me sinto en absoluto interpelado, non? E despois, efectivamente, que era Domínguez Ungueiro, eu teño a esquela de cando morreu, e teño episodios da súa vida, etc. E despois o da Molinera empezou el, pero continuou o cuñado, que era José, Pepito, o fotógrafo, Pepito Pérez. Isto foi o que continuou co Molinera, bueno, é outra historia, non? Rianxo, en fin. Máis preguntas? A pregunta, a ver, sobre o informe Baltar, que repercusión tivo na clase médica naquel momento? Políticamente sabes o que nada, non? Estábamos ao final do franquismo, que foi en torno aos 70. 71. Aos 71. Sí.
E tivo realmente repercusión entre a clase médica? Serviu despois para algo? Despois da morte de Franco recuperouse de alguna forma? Non. Non Quedou en coñezo o nada. tema, pero creo que non tivo repercusión. No. O sea, máis que nada o que ten un valor simbólico naquel momento por parte dunha autoridade en xestión hospitalaria, porque claro, quen estaba a falar era un home que tiña unha trayectoria absolutamente impecable e de moito tempo, non? E coñecemento. E o informe Baltar non son dúas follas, é un informe extenso, con detalle histórico, donde a análise a fai desde a perspectiva ademais española, pero tamén comparando co que pasa noutros países. Probablemente era un momento, anos 71, donde xa estaba todo un pouco en cambio, non? E había outras xeracións, etc. Non sei o impacto que puido ter a nivel práctico. Sí, vamos a ver un pouco afondando no informe Baltar. Nos primeiros anos 70, efectivamente, no ámbito da sanidade española, producíronse pois un movimento importante de reforma e de cambio no conxunto da sanidade nos hospitales, por exemplo. Aquí hai que salientar, por exemplo, pois as experiencias innovadoras que hubo pois no Hospital de Asturias, por exemplo, que foi nos primeiros anos 70, e incluso aquí en Santiago, a partir do ano 72-73, se iniciou unha experiencia innovadora no campo da psiquiatría para convertir o manicomio de Conxo no hospital psiquiátrico a través de un grupo, en primer lugar se impulsou por un grupo de profesionales, algunos dos que viñeron do propio Hospital do Oviedo. Quero decir que había unha gran efervescencia xa no conxunto da sanidade española. Podo decir que nos primeiros anos 70 tamén empezaron a haber un movimento de médicos internos e residentes de vir en España moi importante, con folgas, incluso reclamando pois reformas importantes na sanidade, nunha perspectiva pública, e polo tanto o informe Baltar non foi un informe que contribuiu a impulsar ese proceso de cambio e de modernización do conxunto da sanidade pública española. Sorpréndeme que non que ten actualidade pola circunstancia que vivimos da COVID, que nos anos 60 presenta un proxecto Antonio Baltar para crear un centro epidemiológico galego con sede nas Rías Baixas, en Cambados, e detalla a utilidade que debera ter ese centro tanto para a investigación médica como a investigación marina, é dicir, ten a dotación o que se necesita, toda a infraestructura descrita e demais, e ofrécese el prácticamente de maneira simbólica a dirixir inicialmente a poñerlo en marcha en funcionamento o centro. Tiñase elixido local, tiña elixido un local abandonado, etc. Un proxecto moi completo de 10 páxinas, e que eu nestas relecturas accedín a él a unha copia dese tipo, que non se coñece absolutamente nada dese proxecto de Antonio, é dicir, dirixida ás autoridades, etc. Pero bueno, non ten importancia dentro do conxunto do que se está falando, supoño, vamos. Pepe Barro di dos Baltar que é como un cesto de cereixas, que tiras por unha e saen outras e despois outras, e no que estades a falar aquí esténdense para todos os lados os temas. Singular, eu creo que é unha familia que dáse unha certa madurez sorprendente entre cultura. A Biblioteca Baltar non se falou dela, pero en si mesmo dá idea de todo un background, de todo unha cousa que hai detrás de cultura, non? En todos os sentidos. E logo a bibliofilia de don Ramón Baltar, pois é un campo por si mesmo, merecería todo un estudo, pero ademais deso hai un encontro incluso co mundo, si se quere, de crear empresas, e de crear empresas tanto no sentido económico como empresas de levar adiante proxectos amplos.
Ahora falaba o profesor Axeitos dunha idea de Antón de facer unha implantación para crear en distintos campos. Estamos falando dunha empresa, pero que Ramón Baltar, efectivamente, o informe Baltar o que demostra é alguén que non só estudou, e eu diría que é o comezo dos estudios historiográficos da medicina en Galicia. Eu penso que é Ramón Baltar, a figura polo que eu sei. É dicir, logo, non só estuda historiográficamente a medicina e os hospitais, e incluso os hospitais do Camiño, senón que, ademais, el reflexiona, estuda e fai planos. Fai planos para construir, por exemplo, un novo proxecto que non se realizou adiante nos lugares onde hoxe a mazán da Rosaleda e de Peleteiro e a Rosaleda, todo ese lado, non? É dicir, el debuxa os proxectos, concíbeos, logo algúns ese non se realizou, por exemplo. Pero quero dicir que hai unha maduración sorprendente entre soñar, imaginar, ciencia e tamén a capacidade de crear proxectos. E é algo realmente sorprendente, que demostra unha clase social, un grupo social, cunha madurez que foi o que nos roubaron. Entón, e tamén unha cousa que dixo o profesor Fraga tamén, é de que o que tería sido. Eu estou seguro, unha persoa que fai o informe Baltar, que no seu momento sí tivo impacto, pero tivo impacto nun grupo social que aínda non tiña poder. Eu falei, recordo unha vez, cando presentamos o libro na Coruña, con Tuco Cerviño, que foi no seu día director do Hospital da Coruña, e falaba do impacto que lle causou cando ele era novo, era un MIR ou era un profesor, un licenciado acabado de licenciar en Medicina, e o impacto que fora nunha revista que era referencia para unha xeración que estaba a piques de sair a vida social, a profesión, pois era unha referencia importante. É dicir, si tivo influencia o informe Baltar, foi unha das referencias para unha xeración que quería exercer a medicina e que era unha xeración nova, non? Bueno, ahora cortéme, xa olvideime, non sei que iba a seguir. Bueno, moitas grazas, non sei se hai algunha puntualización pequena, porque temos o límite ás 9 da noite para rematar este acto, e estamos xa no cabulla nesa hora, non? Sí, en todo caso, sí. Non, eu simplemente, sí, enfatizar eso que di Suso, é verdad, é sorprendente esa capacidade de xerar iniciativas, non? De comprometerse e diseñar proxectos. Aquí, claro, non falamos de todo, porque había que falar. Antón Baltar crea o centro, o hogar de Doselar en Argentina, que é unha iniciativa altruista onde entrega parte da súa herdanza familiar para atender aos galegos que están ali desatendidos, perdidos. É unha iniciativa maravillosa, pero é que logo Ramón Baltar participou, por exemplo, no proxecto do Hospital Modelo da Coruña ou no Povisa de Vigo. É dicir, é xente que efectivamente está operando, está facendo moitas cousas, pero está creando iniciativas, e eu creo que é un aspecto que compre subliñarse. Perdimos. Bueno, pois moitas grazas a ponentes e a todo o público.